Falaré agora dos fenómenos meteorolóxicos ou meteoros. Os meteoros, segundo os define a Organización Mundial de Meteoroloxía, a OMM, son fenómenos, acontecementos, que teñen lugar na atmosfera ou na superficie do globo. Podemos clasificar os fenómenos meteorolóxicos en 5. 1. Hidrometeoros relacionados coa auga. 2. Fotometeoros relacionados coa luz. 3. Litometeoros relacionados con fenómenos con procesos sólidos. Luego veremos cales. Electrometeoros relacionados coa electricidade. E por último, 5º, acústico-meteoros. Acústico-meteoros que están relacionados co son. Ademais, imos engadir os fenómenos relacionados co vento.